Tras acometer os labores de limpeza e reafirmado dos Noiros, o Concello de Noia traballa na habilitación dunha senda peonil entre o Río do Porto e a Barquiña, que dá continuidade ao paseo que conecta coa zona da Bruñeiras. Neste momento estáse levando a cabo tamén unha actuación de mellora da accesibilidade, de creación de un acceso dende Río do Porto ata o lugar de Carracido na Barquiña, a instalación dos colectores de saneamento tamén nesa zona e a habilitación de unha senda que vai a permitir tanto o tránsito peonil, moita xente que utiliza ese percorrido para camiñar, si nos anos anteriores fixemos unha actuación pola marxe dereita da variante de Noia, agora vais a facer pola marxe de esquerda. Fíxose tamén un traballo de desbroce e de reafirmación deses taludes, limpeza dos aliviadeiros da variante, de tal maneira que unha zona que era intransitable, que ademais estaba obstaculizada con determinadas vallas e determinados elementos que foron colocando os veciños, retirouse todo ese material, fixo un traballo de desbroce intenso, e iso permite que agora se poda habilitar unha senda que vai a ser utilizada tanto para persoas en tránsito para uso peonil e tamén para tránsito en bicicleta, sobre todo bicicleta de montaña e demais, porque queda cunha configuración que enlaza a Río do Porto ata o Talleraco, ata o propio paseo marítimo e dá a posibilidade de vir ata o núcleo urbano de Noia. Ademais da mellora da accesibilidade, a actuación contempla a instalación de colectores de saneamento para corrixir os problemas de vertido detectados na zona. Corrixir determinados problemas de vertido, súmase a outro investimento de máis de 200.000 euros que se está facendo, que se vai a empezar nos próximos días na Barquiña para corrixir determinados problemas de vertidos, que se vai a instalar a tubería de impulsión e o bombeo correspondente para derivar eses vertidos á depuradora. É unha obra que vai a supoñer tamén a mellora do firme nesas rúas interiores da Barquiña que están deterioradas e, bueno, pues todo este conxunto de actuacións van buscando unha mellora do funcionamento do sistema de saneamento. Estas obras súmanse ao investimento de 3 millóns de euros previstos pola Xunta para a mellora e ampliación da depuradora de Noia.